tratar todo ben. Recordarles o máximo respeto, porque se facedes algún ruido, podedes molestar o vosso compañeiro e non apreciar esta experiencia como tedes. O que están escoitando de fondo son escenas da película que Cuerpos de Carlos Saura, pero un peso moi importante coa historia. Ademais, poden ser partícipes da acción, polo que notarán igual un susurro ou un roce. Polo tanto, comezamos. Se hai alguna persoa con visión reducida ou cega na sala, que pase. Se teñen un acompañante, poden pasar tamén con eles. Agora, os que queiran apreciar o espectáculo como persoas cegas, por favor, vide pasando. Se é a primeira vez que vedes este espectáculo, é a mellor maneira de apreciarlo. Vide pasando de un Me voy, a ver cómo portáis. ¿Dónde vas? Tengo un montón de cosas que hacer. De todas maneras, volveré antes que Rosa. Cuidar de vuestra abuela. Sobre todo tú, Jenny. ¿Podemos ir contigo? No, ahora no. Tengo mucha prisa. Mire, tú que eres la mayor y la más sensata, cuida de que todo vaya bien. Si llaman por teléfono, decid que volveré en un par de horas. ¿De acuerdo? Portaros bien. Hoy en mi ventana brilla el sol y el corazón se pone triste contemplando la ciudad. ¿Por qué te vas? Como cada noche desperté pensando en ti y en ti todas las horas vi pasar. ¿Por qué te vas? Todas las promesas de mi amor serán contigo. No olvidarás, no olvidarás. Junto a la estación no lloraré igual que un niño. ¿Por qué te vas? ¿Por qué te vas? ¿Por qué te vas? ¿Por qué te vas? Todas las promesas de mi amor serán contigo. No olvidarás, no olvidarás. Junto a la estación no lloraré igual que un niño. ¿Por qué te vas? ¿Por qué te vas? ¿Por qué te vas? ¿Por qué te vas? Mi escena en una cama rodeada de pétalos. El público está sentado a unos lados da cama, excepto o cabezazo. A unha distancia mía, chegando á primeira fila, a tocar a cama. Asómate a gris transparente,
estaré narrando todo lo que vai pasando. Os pés da cama hai unha bailarina cun vestido de
Déjame esta noche. Unha luz cenital Soñar alumea unha cama con dos persoas contigo. ocupadas por completo por unha saba branca. Déjame imaginarme tus labios, los míos. Aprecianse dous pares de pés divertidos. Déjame que me vea y te vuelvo loca. Déjame que desea que te quita la vida. Déjame que mis manos rocen las nubes. Déjame que te tome por la cintura. Déjame que te espere aunque no vuelvas. De repente, asoma unha cabeza, ve o público e verme. É unha muller nova cun camisón branco con encaixes. ¿Qué pasa? ¿Qué fue esta xente na habitación? Senta nerviosa. ¡Fora! ¡Fora! De hacerte Non me puedo creer. Insimuta. Isto non é unha sala porno. Quen os deixou pasar? Aparece algo. Unha muller nova cega cun pijama. Sabas pesa unha pequena cabeza e palpando cun brazo intenta topar e tranquilizar a ela. Tranquila. Non hai ninguén, non pode haber ningún. Non o ves? Sinala o público. Estamos rodeadas de sombras. Es ti que estás nerviosa. Intenta tapala coa saba. Non! Non estou tola. Solta de algo. Están aquí. Non o vexo. Intenta tranquilizala aseseando os seus ombros. E intenta volver debaixo das sabas. Véxame. Agora non podo. Ademais, según enfadada. Deixáchesme só unha hora. Estou esperando por ti. Non me sea así, sigo nerviosa. Sinto. Xa sabes o que me custa sair da casa. Sei, Eire colle a man de algo. pero levas así moito tempo. O que puiden facer foi buscar un emprego. E verás que sair máis de casa. Mais que suena. Moi forte pareces nestas 4 paredes. Debe ser. Pero fora que? Alba marcha en busca dunha xerra de auga. Así non se olvidan os problemas. Alba, tes que enfrontarte a vida. Tes que sair. Non podes vivir aquí toda a vida. Non vas dicir nada. Comeza a mollar a aire como se fose un sol. Que fas? Non me molles. Non. Non, non, non. En serio, para. Todos estos mirándome non podo. Pero non te dicen que estamos soas. Sí, pero ves estas sombras.
Alba tápalle os ollos. Agora xa non as ves. Volve a meterse debaixo da sala. Alba destápase enfadada. Que pasa? Estou farta. Poderías por un pouco máis de interese. Estou... Eire bica e Alba retira. Non me veñas con esas que eu non son un tío. Dalle as costas, entre Seire faire careixas no corpo descoberto polas sabes. Bueno, xa sabes que eu son máis de albino. A veces rico. Un mes así. Retíralle a mano e eleva a cabeza. Así como este entra, pero debaixo destas sabas te transformas e vas a que vas. Cando estaba con Luis... Alba senta. Outra vez con Luis. Que pasa agora con Luis? El era máis... Eire se encolle de ombros. cuidadoso. Para. Estásme a dicir que eu non son cuidadosa? Sí e non. Cando facemos eres un pouco rutina. Que pasa, que Luis tiña mans de seda, non? Non é iso. É que ti es máis directa. Iso é todo. Dalle. Dalle. De que falas? Dalle é sempre o mesmo. Claro que te cansa. Se te gusta máis Luis. Non é eso, é... Ademais, é que él era un pouco delicadiño demais. Eu son moi apaixonada. Tápase para dormir. Boas noites. Érguese de novo. Ah, por que non o fas coas sombras? Xa que te están a mirar, o mellor son clons de Luis e che gusta máis. Volve a taparse. Perdón, a veces non sei que me pasa. Lembra no día no que fomos a ver Cría Cuerpos? Ti estabas narrándome a película. Eire aperta e tranquiliza a Alba. Ti estabas narrando unha película. Nunca ninguén me fixo ver unha película desa maneira. E dende ese día entrou en unha forza que non podo parar a estar ao teu lado. E teño medo de despertar e de volver a estar sola. Alba túmbase dándolle as costas, tapándose por completo. Boas noites. Eire apertando apaixonadamente a Alba. Cantas na canción. Lembras-me tanto a tía Irene. Canta. Comezan a cantar a canción, creando un baile que fai que as dúas terminen de xeonllos, frente a frente no centro da cama. Hoy en mi ventana brilla el sol y el corazón se pone triste contemplando la ciudad. ¿Por qué te vas? Como cada noche desperté pensando en ti y en mi reloj todas las horas vi pasar. ¿Por qué te vas? Todas las promesas de mi amor se irán contigo. Me olvidarás, me olvidarás. Junto a la estación hoy lloraré igual que un niño. ¿Por qué te vas? ¿Por qué te vas? Bajo la penumbra de un farol se dormirán todas las cosas que quedan por decir. Se dormirán.
las cosas que quedaron por vivir me esperarán. Todas las promesas de mi amor se irán contigo. Me olvidarás, me olvidarás. Junto a la estación lloraré igual que un niño. ¿Por qué te vas? ¿Por qué te vas? Todas las promesas de mi amor se irán contigo. Me olvidarás, me olvidarás. Junto a la estación hoy lloraré igual que un niño. ¿Por qué te vas? ¿Por qué te vas? Senta no centro da cama, enganchada unha outra cos pernas. Prométeme que non me deixarás nunca. Eire colla man de Alba, achega a cara e asente mentre sorri. Alba deita a Eire cara abaixo, ca cabeza nos pés da cama. Senta nas súas pernas mentres bica o seu corpo. Pouco a pouco, cunha suave masaxe, comeza a escribir nas costas dele. Había unha vez unha muller moi fermosa, pero con visión distinta. Dende o momento en que un accidente fixo que o seu redor se esvaecese en sombras, aquilo rompeulle o corazón. Chea de dúbidas, pechouse nun mundo que creouse para ela, e durante un tempo enganábase, pensando que daquela maneira era feliz. Pero pronto deuse de conta de que tiña un gran valeiro no seu interior. Decidiu emprender unha viaxe descoñecida. Coa mirada nas súas mans, chegou a un lugar cheo de camiños insospeitados. Ela non sabía o que se ia topar ao final, pero a necesidade de encher ese valeiro era maior que calqueira dos seus medos. Un día, no momento máis inesperado, atopou unha muller como ela. Soa e igual de asustada. Xuntas agocháronse nun lugar no bosque, onde ninguén máis que elas pudese entrar. Un lugar secreto que lles proporcionaría unha felicidade que ata entón non tiveran. Un santuario a comprensión, onde poder ser elas mesmas, onde por fin poderían ser libres. Alba tómbase e acareixa a cabeza de Eire. Sabes que dasme moita paz. Como por último vaso, todo tuyo moito máis sincero. Ti tamén faz magia comigo. Últimamente afógome nun vaso de auga. Eire colle o móvil e ve unha mensaxe. Alba toca e nota que algo pasa. Que pasa? Nada, Luís, que non para de mandar mensaxes. Alba senta coas pernas cruzadas na cama. Outra vez Luís. Eire, no borde da cama, co móvil nunha mano, sorprendida e angustiada. Antes non era así. Non sei para que lle contesto. Sería mellor que lle dixese que lle pusen os cornos con Lucas, o seu mellor amigo. Oh, ala! Que putilla, Canta, como foi, Alba felle cósegas mentre sorrí. Deixa. Eire senta suavemente e ponse serio. Que va? Some, son tendense feres o seu orgullo de macho. Non entende que necesito espacio para a miña vida. Con oso rematou.
comeza coa almofada. Por que? Por que cambiou tanto? Sei que foi. Alba busca o corpo de Eire. O mellor, el non cambiou. Retíralle a almofada e quítalle o móvil. É destino. Debe ser de outra perspectiva. Alba levanta a Eire. Entón podemos facerse ao mesmo tiempo. Non sei. É que, ás veces, non aceptamos os cambios que aparecen e iso fai que nos rebelemos e que nos enfademos. Entón vai estar enfadado toda a vida. Alba careixa a Eire. Ese é o seu problema. Pero non creo. Se se pasará. No momento en que entenda que os cambios ocorren porque teñen que ocorrer. E que o mellor que podes facer é darlle as costas. Aprenderlos. Menos mal que estás conmigo. Danse un aperto. Oxe, neses días que sentías tú perdido. É que as dúas sabemos o que son os cambios porque as dúas os temos sofrido, verdade? Dunha maneira ou doutra. Estou feita un lío, Alba. A miña vida é un desastre. Luis, abáfame. Eire acorrónchase sobre Alba. Que pesado. Deixas de mí? Fala ti. Sí? Non. Non son Eire. Eire non se pode por estar ocupada. Que quen son eu? Alba pousa a man sobre Eire. Eu son Alba. Que non sabes quen son eu. Non fai falla que grites. Que Eire está ocupada. Fodéndome. Que te importa quen son eu? Agarda. Sabes por que te deixou? Porque non lle facías ben o pum pum dalle. Eire nerviosa chora deitada na cama. Alba toca e intenta tranquilizala. Estás ben? Sí. Es de angustia. Tranquila que non te chamara máis. Non é iso. Eu sigo vendo esas sombras. Retoman a posición. Eire tumbada boca abaixo e Alba sobre ele. Pero xa che dixen que estamos soas. Sei, no, pero non todas as presentes inmóviles ao redor da nosa cama. Non sei que facer. Pois vivi a tua vida. Penso que hai cousas que é mellor guardalas. Pásate moito. O que? Que nunca falas de felicidade. E no momento no que sexas feliz contigo mesma, esas sombras desaparecerán. Intento. Son feliz. Xíranse e Eire queda sobre Alba. Sobre todo nestes momentos que estamos solos. Non é suficiente. Esa presión que tes no peito non se vai ir soa. Entón, que debemos facer? Se tivese... Que? Alba ponse en pé na cama. Grita. Que? Que grites. Tira por Eire para que se levante. Sácao. Dende o centro do teu peito. Non vou. Todas estas sombras asfíxiame, quítame o aire. Eire tapalle a boca. Que faz, tola? Vamos aí os vecinos. Que veñan os veciños. Que rompan a porta con todas as súas forzas. Veña, va. Grita. Oh, Grita forte. Grita a vida. Danse un aperto. Espera. Eire colle o móvil e comeza a escribir unha mensaxe.
meses de sombra. Vícanse. E comezan a quedar moi pegadas. Déjame esta noche soñar contigo. Déjame imaginarme tus labios, los míos. Déjame creer que te vuelvo loca. Ay, no. Déjame que yo sea quien te quite la ropa. No, otra vez no. Déjame que mis manos rocen las tuyas. Déjame que te tome por la cintura. Déjame que te espere aunque no vuelva. ¿Qué pasa? Si eso no se pasa. Déjame que te deje tenerme pena. Si algún día diera con la manera de hacerte mía, siempre yo te amaría como si fuera siempre sería. Qué bonito sería jugarse la vida, probar tu veneno. Qué bonito sería arrojar al suelo la copa vacía. Déjame presumir de ti un poquito. Que mi piel sea el forro de tu vestido. Déjame que te coma solo con Vícanse na cama e Alba frena. Vístete. ¿Qué? Vístete. ¿No dices que nunca saía de casa? Quiero verlo feo, sentir amanecer. Soy contigo. Veña, vístete, que bien se de noite. Lembra o primeiro libro que me regalaste? Sí, agora vai entender. De verdade. Sí. Él preguntábase que faríamos se as estrelas os saísen unha vez cada 1000 anos. Ninguén me lo piensa. Exacto. O mundo deteríase. Quedaríamos delirantes, tomados pola maravilla do ceo. Pero as estrelas saen cada noite e nos quedamos na casa. Como a ti, que non saen. Cala, veña. Quero ver as estrelas ata morrer. Vístete. Mentras batean, vístense entre risos e xogos. A bailarina móvese ao redor das sombras.
El público quita o antifaz en silencio. Agora pensad, cando foi a derradeira vez vos atrevestes a sentir, camiñando, picando sen freo, amando con toledo. Agora, echade todos os ollos e dicídeme que sentides. No iría como algo, Lara Alba, como a bailarina, Sofía Rodal, y como narrador, Alex Montes. Hoy en mi ventana brilla el sol y el corazón